Ola, boa tarde. Tremendo cambio de panorama coas temperaturas no país. A mínima de onte é hoxe a máxima en moitos puntos de Galicia. Por riba hai aviso laranxa no litoral, Demetrio. Sí, a verdade é que cambiou moitísimo o tempo de onte a hoxe. A oscilacións nalgúns puntos de Galicia de ata 20 graus. Aquí en Coruña hoxe os termómetros non pasan dos 12 graus. Vai sol, si é verdade, pero hai que buscar. Onte buscábamos a sombra para protexernos do calor e hoxe buscamos o sol para protexernos do fresco. A estrada que une Vila García con Cambados é motivo de protesta no treito que atravesa Vilanova. Ali aumenta considerablemente a perigosidade para peóns e ciclistas polo estreitamento das beirarrúas e as continuas infraccións de velocidade de moitos vehículos. Hai uns días morría atropelada unha muller nun paso de peóns. Esta carretera é moi peligrosa porque pasan os coches a toda a velocidade, non respetan paso de peatón, non respetan nada, pasan por aquí as bicicletas, patinetes. De que nos vale a reducción de velocidade? Si ahora botas aquí 10 minutos e o que menos pasa 70. Xusto antes da pandemia, na parroquia de Niño d'Águia, en Xunqueira de Espadanedo, recuperaron unha tradición etnográfica importantísima. A fornada tradicional de olería e hoxe é o día, Andrea. Sí, efectivamente, aquí en Niño d'Águia, en Xunqueira de Espadanedo, hai unha moi longa tradición coa alfarería. O seu barro destaca sobre todo por esa cor amarela intensa e tamén pola súa textura. Nesta xornada tan especial, o que se vai facer vai ser recrear todo o proceso de cocción das pezas. Comezamos cun susto no mar en Malpica. Un pai e máis a súa filla menor estiveron a piques de protagonizar un tráxico accidente na praia de Area Maior ao seren arrastrados pola corrente mariña cando se bañaban. A intervención rápida de 4 surfeiros que se atopaban no areal evitou que o incidente acabase en traxedia. O suceso tivo lugar onte ao redor das 6:15 da tarde cando unha testemuña chamaba ao 112 Galicia para alertar da situación. Comunicou que ia intentar o rescate usando táboas de surf. A central de emerxencias mobilizou de inmediato a Salvamento Marítimo, Policía Local, Gardia Civil, Protección Civil e máis o 061. Finalmente, pouco despois, os propios servizos de emerxencia recibiron a confirmación de que o rescate fora exitoso. Pai e filla estaban fora de perigo e non necesitaron atención sanitaria afortunadamente. Ben, e susto tamén esta mañá en Ribadeo. O condutor dun coche perdeu o control do vehículo e caeu por un noiro duns 20 metros. A pesar da aparatosidade do accidente, tanto o condutor como a outra persoa que o acompañaba só tiveron feridas leves. O coche quedou nunha parte da ría a que non chegaba a marea. O condutor deu negativo nas probas de alcolemia. As queixas en Vilanova teñen no punto de mira a estrada que pasa pola vila, que une Vila García con Cambados, especialmente nos treitos de poboación de Corón ou Borrial. Na última semana rexistráronse 2 accidentes. Nun deles falecía unha anciá atropelada nun paso de peóns. Os usuarios reclaman melloras na sinalización e tamén a reducción da velocidade permitida. O último accidente mortal produciuse hai uns días neste punto da PO 549 en Saradelo. Unha anciá de 89 anos foi atropelada cando cruzaba neste paso de peóns. E miña tía cruzaba seguido por aí, polo paso de peatóns. O home non a ve ou eu non sei que pasou, pero os coches aquí pasan e están aí, porque teño estado eu con ela moitas veces, estaba aí e os coches non paraban. Neste núcleo de poboación que atravesa a estrada PO 549, a beirarrúa estreitase neste punto onde hai un supermercado e moito movimento de coches e peóns. Malia que hai pasos sinalizados e a velocidade está limitada a 50, as imprudencias duns e doutros son reiteradas. Hai coches que si se pasan un pouco na velocidade, pero o que falamos sempre, o peatón tamén que respetar un pouquiño a eso, porque moitas veces o peatón, como hai un paso de cebra, pum, se mete no eso. E hai que tamén ter un pouquiño de precaución, non? Esta carretera é moi peligrosa porque pasan os coches a toda a velocidade, non respetan paso de peatón, non respetan nada, pasan por aquí as bicicletas, patinetes. Que sí que hai algún que parece que vai en helicóptero por vez de avión, de coche. Porque paro, pero miro se paro o coche, se non para non cruzo. Poño as luces e tal, e vai ver a facer como fago e paran. E o paso peatón non é preferencia nosa, é de todos. Hai que mirar. Se cruza con moita confianza, fora dos pasos é o que pasa iso.
que debían de reducir un pouquiño a velocidade. Esta estrada tamén é ruta habitual de ciclistas, queixanse da súa perigosidade e sinalan ademais a falta de educación viaria. De que nos vale a reducción de velocidade se ahora botas aquí 10 minutos e o que menos pasa 70. Eu ando en moto, ando en coche, ando en bicicleta, e non eres o mismo andando na bicicleta que andando na moto que andando no coche. O que non temos é conciencia, non temos civismo. Usuarios e veciños reclaman máis medidas reductoras de velocidade. Varias vivendas dunha parroquia de Lugo levan un mes padecendo continuos cortes de luz sen unha causa aparente. Ata as casas afectadas acudiron en diversas ocasións os técnicos da compañía eléctrica, pero ata o momento non conseguiron dar coa orixe do problema. Un misterio semella rodear os continuos cortes de luz que veñen padecendo dende hai un mes varias vivendas dos lugares de Anguieiro e de Conturiz na parroquia luguesa de Santo André do Castro. Nunha delas, o cadro eléctrico chegou a saltarlle sen causa aparente ata medio cento de veces nun mesmo día. Os técnicos acudiron en diversas ocasións para tratar de averiguar que é o que falla, pero sempre atoparon todo en perfecto estado. Desde fai 3 semanas, sobre todo, que cando empezou a saltar máis o diferencial continuamente, pois cada vez que se facía un aviso, sí que é verdad que viñan unha cuadrilla, decir, de unha subcontrata de Vegasa, de Conelec, que miraban e non podían facer nada, nese intri, non podían facer nada, e entón, pois, volvían a marchar. E así, pois, pasaron días e días. Temos que ir cada vez darlle ao diferencial, entonces vais a luz, temos que volver a repoñer o diferencial, é un lío constante, porque temos que facer esos cortes. A compañía portouse ben, porque sempre que chamamos acuden, incluso non tardan moito, veñen rápido, os señores son moi voluntariosos e fan todos os traballos, suben aos postes, baixan, miran todo, pero dicen que non atopan nada. Din que non atopan nada e nós seguimos ca incertidumbre. O problema agudízase a determinadas horas do día. Afétalles os usuarios, sobre todo para dispoñer de auga do pozo, para cociñar ou para poder conservar alimentos na neveira. Nós tuvemos que a nivel particular poñer un diferencial que se rearmaba, digamos, automáticamente cando volve a luz, o sea, salta, pero se non hai ningún problema, se volve a rearmar. Entón, non tens que estar ti aí pendente ou non te quedas sin luz, porque podes marchar ahora toda a mañá, volves e tes a casa sin luz 7 horas, co cual a nevera, bueno, todo eso. Unha hipótese que explicaría o acontecido sería un enganche ilegal por parte de algún veciño, pero polo momento tampouco se detectou ningún tipo de irregularidade. Os veciños da parroquia de Labrada no concello lucense de Abadín están a sufrir máis ataques ca nunca por parte dos xabaríns. Acaban con todo o pasto que usan para alimentar os seus animais. Nin sequera os peches eléctricos conseguen paralos. Os veciños do concello lucense de Abadín están fartos de sufrir os danos provocados polos xabaríns. As súas visitas están a desfacer todo o pasto co que alimentan aos animais, provocando unha situación límite. O lobo matouche un animal, e vale, pois matouche un animal, pero é que aquí mátanos a todos, porque non temos forraxe para alimentalos. Ante a impotencia que provoca esta situación, os veciños trataron de poñer solucións propias, como os peches eléctricos das leiras, pero non acabaron o resultado esperado. Decidimos poñer un vallado eléctrico, un pastor eléctrico, de 4 kilómetros de perimetraxe. Os 2 primeiros anos ainda funcionounos. E digo, bueno, pois, valeu para algo o traballo, é o gasto, que foi moito custo. Pero é que agora, non respeta nada. Témolo a 7000 de potencia e el pasa, non sei por onde, pero pasa. Entre os veciños existe tamén outra preocupación. Non saben que poden traer os xabaríns. Pensamos que todos estes danos, e isto é todo, como vedes, do xabarín, pois podenos acarrear tamén problemas sanitarios para o noso gando. Tuberculosis ou, non sei, outras enfermedades que poidan acarrear. Coinciden todos tamén en que a solución reside en reducir o número de xabarís nos nosos montes, aumentando as batidas e evitando que cada vez sexan máis os problemas que xeran. Algúnas das solucións, iso sí, poden chegar a ser algo extremas. A solución era matalos, todos, que non houbera ningún, pero non sei, a solución, eu xa che digo, aumentar batidas, non sei, a solución, sin aumentar batidas non hai solución, porque nos co puño non vamos matar, teñemos que depender dos cazadores e claro, se non hai batidas non se mata. A xente dos pobos está farta deste tipo de situacións e os fillos de moitos non seguen o camiño dos pais e marchan ante a imposibilidade de prosperar. É o noso medio de vida, que é o do que vivimos. Nos vivimos do gandería, de cabalos, de vacas, é o do que vivimos. Nos non temos outro medio de
Por aquí non temos outro medio de vida. Os gandeiros confían en que pouco a pouco a situación mellore, aínda que a sensación que máis prospera é o pesimismo. Din que os animais detectan antes que as persoas cando se vai producir un tremor de terra. E un eclipse, como o que imos vivir en agosto, tamén lles afecta. Imos ver como nuns minutos. Día de temperaturas baixas, solleiro en moitos puntos do país, pero non en todos. Ímolo ver a través das nosas cámaras web da 24.gal. Comezamos no centro de Galicia, en Lalín, ceos anubrados, en 9 graus agora mesmo, han chegar aos 11 de máxima. Imos ata a Costa da Morte, agora por partida dobre. Primeiro, paramos nesta fermosísima estampa do Cabo Vilán, dende o parador de Muxía. Teñen 12 graus, a máxima prevista. A seguinte parada nesa zona da provincia da Coruña é Fisterra, onde o mar parece calmo, malia alerta laranxa por temporal costeiro. 12 graus tamén no Cabo Fisterra. Imos ata o límite da xeografía galega, na Guarda, cun día menos olleiro que o no norte, e 13 graus. A máxima, alí hoxe vai ser de 14. E rematamos este repaso polo litoral en Vigo. Alí hoxe, a máxima vai ser de 14 graus que acadarán, segundo as previsións, en nada, nun par de horas. Agora están a 13. É que a grande maioría de vostedes xa notaron seguro, a temperatura caeu drásticamente en comparación con onte a estas horas. 20 graus menos na maioría de casos, que xa é moito dicir. O frío nótase con especial intensidade no norte, onde tamén hai aviso no mar, Demetrio. Si, hai un aviso laranxa en toda a costa da Coruña e tamén da Mariña de Lugo por ondas e cambio radical de temperaturas, como moi ben apuntabas agora mesmo. Onte, moitos puntos de Galicia incluso superaron os 30 graus, outros moitos máis aproximábanse entre os 25 e os 30 graus. E hoxe máximas de 12 e 13 graus, como é o caso daqui da Coruña, onde agora mesmo os termómetros marcan tan só 12 graus. O sol estáse ben, pero se onte buscábamos a sombra a esta hora para escapar precisamente da calor abafante, hoxe buscamos o sol para escapar do fresco das sombras. É o que ten, estamos en primavera. Pois eu personalmente moi mal, porque o calor asfíxiame, pero o frío tamén me fastidia bastante. Un término medio viría ben. E o que pasa é que estes cambios de tempo son malos, pero estes días que disfrutamos de calor, disfrutámonos a tope. Entón, agora hai que aguantar e soportar un pouquiño este tempo que nos ven. A eclipse total do 12 de agosto vai ser unha boa ocasión para que a comunidade científica teña máis datos sobre como lles afecta este fenómeno aos animais. Sábese que algúns adoptan hábitos nocturnos, mentres que outros amosan sinais de medo. A comunidade científica explica que moitas especies reaccionan con confusión ante a escuridade súpeta provocada por un eclipse total de sol. Como explica a veterinaria Xeana Costas, os cans e os gatos poden asustarse pola alteración inesperada do seu horario. Sí que se coñece que o que máis pode afectar o comportamento, desorientación polo ritmo circadiano, é dicir, o aumento da escuridade, a reducción de luz, en certa medida, depende da intensidade que sexa, pois pode confundir os animais e incluso asustarse. Sábese por eclipses anteriores noutros lugares que algunhas especies cambian a súa conduta e interrompen a súa actividade diurna. Por exemplo, animais de granxa como as vacas volven á corte a medida que empeza a escurecer. Tamén as aves e os paxaros regresan antes aos seus niños. Certas especies máis sensibles, como poden ser algunhas aves, que pode afectar a orientación e cousiñas así, vense máis afectadas por este tipo de cambio. A eclipse total de sol do vindeiro 12 de agosto será unha boa oportunidade para que a comunidade científica recolla máis datos sobre como inflúe este fenómeno no comportamento animal. É que vai quedando menos para que chegue o fenómeno astronómico do século en Galicia, e quen máis e quen menos está facendo preparativos, sexan grandes cidades ou concellos máis modestos. É o caso de Vilalba, que vai mercar lentes de protección para os veciños e que está buscando os lugares máis axeitados para recomendar a contemplación do evento. A provincia de Lugo vai ser un dos lugares de España onde mellor se poderá observar o 12 de agosto ese minuto e medio de oscuridade que ninguén se quere perder. Os lugares cun horizonte oeste despexado permitirán contemplar mellor a eclipse, e aí está a Terra Chá. Na capital da Chaira xa se preparan.
A xente veña a Vilalba a disfrutar dun día así, xa que vai ser dos sitios onde se vai ver ao 100%. Vai durar aproximadamente 1 minuto 35, vai ser un espectáculo único a nivel casi mundial, porque son das poucas zonas onde se vai ver ao 100%. Como suxestión están buscando as mellores localizacións, unha delas, o miradoiro Monseivane, a 950 metros de altitude. Desde Monseiván vese toda a Terra Cha. En días normales vese toda a Terra Cha. Sería unha boa opción, non? Sería unha boa opción bonita. É espectacular, vese toda a zona da Terra Cha, e aí feríase un eclipse de 360 grados. O gran problema é subir hasta ali, que habría que facelo a mellor con coche normal non valdría. Habería que subir, pois, a pé, pero as opcións son moitas. E no campo, ali, tranquilamente, podemos mirar a eclipse. Ali pola charca, ali é o spa, toda aquela zona é bonita. O parador de Villalba se nos deixan acceder, o Monseivane e Goía en Xermade. O Concello vai mercar e distribuir unhas 1.700 lentes de protección para ver o fenómeno con seguridade. Tamén buscan localizacións na zona urbana que, ademais, contarán con animación musical, pensando mesmo xa no repertorio. Podemos falar de Oxígeno de Jarrett, podemos falar de Eclipse de Pink Floyd, podemos falar de moitísimos no momento do eclipse. O que pasa que o que hai que facer é unha música, empezar a 7:30 con unha música pouco a pouco para facer a introducción do acto final, que é as 8:30 aproximadamente. A partir de aí empezar a cambiar a terminoloxía da música para acabar como un día festivo. Pois se chegada a noite non hai nubes, a festa pode ser dobre, porque en apenas horas, tras o eclipse, haberá chuvia de perseidas. Cambiamos de asunto, 2:12 minutos. Tradicionalmente en Niño da Águia, na provincia de Ourense, sempre contaron con oleiría, cunha cor amarelada moi recoñecible. Co tempo fuise perdendo este oficio por falta de relevo, pero agora intentan volver poñelo en valor coa fornada tradicional que xusto se celebra hoxe, Andrea. Sí, efectivamente, un evento que, como dis, pon en valor ese oficio tradicional da oleiría, no que é fundamental o relevo xeracional. E nós precisamente estamos con José Vázquez, que é un dos poucos oleiros que quedan aquí en Niño da Águia, está a piques de xubilarse un deles e logo, pois, quedas ti, non? Pois sí, aquí estamos continuando o oficio do legado de meu pai e antepasados que tuvemos atrás da familia. Hai que ter moita devoción tamén, non? Para dedicarse, comentábasme. Totalmente. Sin devoción e que non te colla corporalmente é moi complicado continuar un oficio destos. Pero bueno, tocou no meu caso que naide contaba comigo e mira, ao final aquí estou. E contanos que fixastedes hoxe aquí. Foi toda unha homenaxe para as mulleres, non? Para as apañadeiras. Eso é, estamos neste evento de aquí que chamamos a Fornada Fiadeiro, vale, de Niño da Águia. Isto gracias a meu pai, que é o baluarte desta historia. E é unha homenaxe ás mulleres de aquí de Niño da Águia, que eran, como en xeral a nivel nacional serían as mulleres ou a persona que máis traballou, eran as apañadeiras, non? Que traían os cacharros que se traían dos talleres e apañaban o cesto na cabeza para traer aquí ao forno para enfornar. E aquí no forno que imos poder ver ao longo desta xornada? Por mira, aquí o que vamos ver hoxe, ora temos, como vedes, están as pezas metidas, vai ser un tipo paripé, non? As pezas están cocidas en sí, pero bueno, é unha rehabilitación para que a xente vexa como funcionaba antiguamente o sistema de cocción nos fornos, vale? Ahora temos unha comida de callos, vale? Porque aquí denominamos por os calleros, e ao largo da tarde encenderánse o que son os 3 fornos para rehabilitalos, para que sigan vivos como quen di anualmente, e, bueno, como sería unha especie de fornada. E pola tarde tamén, que outra programación temos? Temos foliada tamén para rematar o día, non? Totalmente, eu da miña xeración eso non acordo, era discotequero, como quen dice, pero antiguamente estas quedadas das fornadas era plan ligoteo daqueles tempos, non? Os fiadeiros. Virán grupos sin ánimo de lucro, un agradecemento para eles que veñen a pasalo ben e nós tamén con eles. E bueno, vamos montar aquí unha foliada extraordinaria. Moi ben, pois moitas grazas, xa vedes, pois son estas iniciativas as que axudan a poñer en valor tanto os oficios tradicionais como tamén o rural galego. Grazas, Andrea. Cambiamos totalmente de asunto. Encher un parte de accidentes de tráfico é para algúns moi doado e xa se pode facer dende o móvil. Pero responsables de autoescolas e seguros dannos algúns consellos. Non asinar nunca se non estamos de acordo. Cubrir o oco en que poñemos as casas que hai baleiras e facer sempre fotos. En casos graves, chamar sempre a policía ou cando son varios os vehículos implicados.
Os que peor o pasan facendo parte son os condutores noveis. Din que se tería que ensinar nas autoescolas. Porque nadie nos enseña cómo hacerlo. Non é fácil encher os ocos, que o que máis medo te dá? No sé, cuando tienes que hacer el dibujo de la gráfica de cómo ha pasado todo directamente y posicionar absolutamente todo lo que pasó. Y nadie te enseña tampoco que supuestamente no puedes moverte, no te lo explican en la autoescuela, cuando pasa el accidente. Sí, para mí é sinxelo, non lle topo problema ningún. E se outro non está de acordo contigo, non nos ponlledes de acordo? Bueno, entón aí é mellor chamar a policía, que resolvan eles. Os máis veteranos recomendan ler ben as condicións dos seguros e non coller o máis barato e, se se pode, un a todo risco. Nunca tuve ningún problema ca compañía de seguros, eu particularmente porque me lín as condicións antes de facer o seguro. E pareceme que non tes sinistros, que conduces ben. Sí, pero en general creo que a xente debería lerse a condición general de calquera seguro antes de facer un seguro, non ir ao máis barato e outras cousas. Para os expertos hai dúas cousas esenciais: non asinar nunca o parte cando non estamos de acordo e cubrir sempre a casilla que pon os ocos baleiros que deixamos para que ninguén os encha por nós. O nome do conductor, o nome do asegurado e do tomador, o número da póliza, a placa de matrícula. Ese parte pódese facer se estamos de acordo de quen é o responsable e quen non é o responsable do accidente, ou se non estamos de acordo. Se estamos de acordo temos que asinalo abaixo de todo, e se non, pois quedaría sin firmar. Ao final de todo nos indica que marquemos o número de casillas que se marcaron. É tamén importante completalo por se a outra parte pois mete algunha casilla máis. Desde hai algún tempo o trámite tamén se pode facer desde o móvil, nesta aplicación. É cómodo e legal, se non temos partes en papel, pero os expertos non o recomendan. Estas aplicacións a veces, o cubrilas, pode haber algunha dúbida máis, pero é completamente legal. Nos recomendamos o método de sempre. Jorge Rapado recoméndanos tamén facer fotografías do sinistro e chamar a policía en caso de accidente grave de varios vehículos ou de non estar de acordo co outro implicado. Ter a túa táboa de surf artesanal feita de madeira e personalizada co teu logo favorito, co teu nome ou unhas pequenas cunchas xa é posible en Galicia. 50 afortunados xa teñen unha. Fanse nun obradoiro do Grove que se chama Camiño do Río e está formado por Rodrigo Núñez e Óscar Moraña. Óscar e Rodrigo comezaron perseguindo ondas e remataron conseguindo un soño: facer as súas propias táboas de madeira artesá. Gústanos, nos así que hai unha ola, vamos. Sí, temos tempo libre, o primeiro que miramos é, a ver, hai mar, veña, vamos. Unha tabla de madeira, ves as vetas, ves todo o que conleva eso, e ves unha tabla de espuma, pois aí ves moitas diferencias. É máis que cero espumas, leva epoxi nada máis, e despois é todo, a maioría é natural. Pasaron xa 15 anos daquela primeira táboa. Cada peza ten un custo inicial de 1.200 euros e leva o traballo de 2 persoas durante 50 horas. Agora fanas por encarga. Tocalas é case como tocar unha pel. Sensitivas, din eles, e melloran o seu aspecto co contacto do mar. Asistimos á creación dunha táboa para Carme. A peza xa está mediada. Temos aquí unha tabla aberta, coa parte de abaixo, co bottom, donde está pegada todo o que é estrutura interior, antes feita no ordenador, unhas cuadernas, cunha alma, e os cantos de ayús, neste caso, para facer todo o que é a envolvente, non? Para que sea o máis lixeira posible, fai sobre os cantos, fai a envolvente dos cantos, e logo estaría lista para recibir o deck, a parte de arriba da tabla, para pegado. Son verdadeiras obras de arte as que se lles dá un toque persoal, un debuxo, un toxo, unhas cunchas. Che encargan para unha pandilla de amigos para unha boda, por exemplo, que tamén nos ten pasado, entonces quere unha inscripción, como pois unha persona que, pois mira, casualmente era de Muxía, ahora non recordo ben, de C, e lle fixemos o taco de atrás decorativo cos cristales da playa, bueno, o rapaz flipou por colores. Como levar a tua praia encima. Claro, que foi unha casualidade que o círculo cerrouse perfectamente nesa tabla, recordo perfectamente, cando o rapaz tiña esa tabla cos cristales da súa playa, non? Porque era onde era el. E o mesmo, con cunchas, con canicas, transparencias.
Polo de agora, Camiño do Río é unha afección, ambos os dous teñen outros traballos. Rodrigo é carpinteiro e banista e Óscar delineante e deseñador de interiores. Pero o futuro e o mar poden cambiar en calquera momento. Grazas por escoller en O Galicia Noticias. Quedan agora con Loli Gómez e a previsión do tempo. Abríguense e que pasen boa tarde.